Bo día a todas e a todos. Fe no noso povo, confianza nas nosas posibilidades, dignidade nacional. Ter fe no noso povo porque sen esa confianza resulta imposible que o noso povo teña fe en nós. E o que é moito máis grave e preocupante, resulta imposible que o noso povo teña fe en si mesmo, que aumente a súa autoestima, que asuma que podemos ter un futuro mellor tomando as rendas do noso destino. Confianza nas nosas posibilidades e potencialidades como povo galego no seu conxunto en todos e cada un dos concellos da Galiza. O españolismo tenta teimudamente inocular no povo galego a idea de que somos un país pobre cando a realidade é exactamente a contraria. Somos un país rico, empobrecido históricamente por medidas políticas do centralismo madrileño ou, se queredes, empobrecido pola inserción de Galiza como colonia interior do Estado español. En terceiro lugar, dignidade nacional, exixindo que se nos trate como merecemos e loitando contra os espolios que nos quixeron e queren someter, sexa hai décadas contra a xove nuclear ou baldallo, sexa contra o monocultivo do eucalipto e de ence, ou sexa na actualidade contra a proliferación da eólica terrestre e mariña. Cando pretendan abusar de Galiza en beneficio de outras comunidades do Estado, ali está o BNG defendendo os intereses e a dignidade do povo galego. Este é o camiño se queremos conquistar o futuro, se queremos avanzar. ¡Viva Galiza! ¡Viva o BNG!